O ADN maioritario dos poboadores das Illas Británicas procede das tribus navegantes do norte e do noroeste da Península Ibérica. O dato foi confirmado por científicos xenéticos da Universidade de Oxford moi recentemente. Estas revelacións aportan verosimilitude científica ao mito de Breogán, que sostén que Irlanda foi colonizada polos descendentes do caudillo precéltico, fundador da lendaria Brigantia, a orixe mitolóxica da Coruña. O celtismo sempre tivo seguidores e detractores. Somos celtas os galegos. Quen chegou primeiro a onde tivese que ter chegado? O celtismo comeza en Galicia cunha lenda, a lenda de Breogán, e remata cos creps, os trisqueis, as bodas celtas e a música celta, que é o asunto do que lles vimos falar en naqueles tempos. A historia comeza con Breogán, un caudillo celta que era de Brigantia, ou sexa, da Coruña. E con il, o seu fillo que quixo coñecer Irlanda cando era mozo e foi asasinado nada máis cruzar o Atlántico. Os seus descendentes vingáronse dos irlandeses invadindo e colonizando as súas terras de alí a poucos anos. Así nolo contan nun libro do século XI, o libro das invasións, o Leabar Gebala, no que os irlandeses falan dos galegos, eses incómodos visitantes chegados do noroeste. É unha cuestión e un debate permanente. Quenes eran os celtas? O que non se pode negar é que o celtismo está aquí, está connosco, é dicir, realmente existe. Moda. Son simplemente modas. Ahora, reivindico o dereito a ser celta. A mí o celtismo, por si me preguntas eso, a mí me fatiga. A mí a muñeira me suena a giga e a giga me suena a muñeira. O sea, que é difícil de erradicar o celtismo. A mí non me estorba nada. Estamos a mediados da década dos 70. Os universitarios de Santiago viven a euforia da democracia recén estreada con moitísimas ganas de festa. Gaitas, arpas e ocarinas empezan a aparecer nos escenarios, aínda que moi tímidamente. A música celta made in Galicia está a piques de botar a andar. Todo comeza con 3 discos. Ano 1977, Emilio Cao e a publicación de Fonte do Araño. No ano seguinte, ano 1978, Faíscas do Xiabre, ese disco, In Memoriam. E no 79, Antón Soane e Rodrigo Romaní graban conxuntamente o famoso disco Milladoiro. Estes son os 3 pilares. Digamos que aquí arranca todo. A sensación era que todo estaba por ser inventado. Unha nova xeración de artistas a carón dos ambientes universitarios composteláns proponse recuperar a música tradicional como unha tarefa propia de exploradores. No mítico Festival de Sar, celebrado en Santiago de Compostela, aquel ano de 1975, pois estaban prácticamente todos. Aí estaban Benedicto e Viviano, un poquinho presencia das cinzas do que foi Voces Ceibes, evidentemente tamén estaba Fuxan os Ventos, pero ao lado destos cantautores xa comenzábamos a descubrir aquela xente que traballaba nun ámbito máis próxima á música instrumental, á música folk. Era un momento, por exemplo, en que descubríamos ali a xente como Rodrigo, que tocaba ocarina, como Maroñas, a gaita, Seoane, a guitarra acústica, non por nada, sino porque aínda non conseguira daquela atopar a quen lle fixera unha zanfolla. A verdade é que todo isto acontecía aquel ano de 1975, cando faltaban moi poucas semanas para que chegara o verán daquel ano. Xa sabías o que estaba sucedendo en Europa, o que empezaba a gromar en Europa, ¿no? Pues, Stivel, Chieftains, obviamente os portugueses. Hai unha xente que encontramos certa afinidade. A mí me empezaba a interesar os instrumentos tradicionais, entre comillas, Antón tamén, a Emilio Cao tamén. E ainda estuvemos traballando xuntos como trío, Rodrigo, Emilio máis eu, casi durante medio ano, ¿no? Abandonáramos xa a canción protesta, esa historia do poema musicado e esa maneira de burlar a censura franquista a través de poemas galegos. Eu non lembro quen foi quen nos puido convidar, pero estábamos ali.
Estábamos ali e ademais facendo música copiada algunha dela, pois das suites francesas estas de Estivelle, etcétera, etcétera. Lembro un berro que foi así como moi impactante, que decía "Viva Irlanda!" E tú dices, que pasa aquí, non? O líder do grupo irlandés de Chieftains, Paddy Maloney, recibiu das mans do presidente do goberno galego a medalla Castelao en recoñecemento á súa traxectoria e ao feito de que puxese en valor a conexión Galicia-Irlanda no eido musical. Irish music is part of our way of life, and I find the same here. It just needed to be tapped. You know, there's this great music that's in you all the time. It's just been there, you know, and you've inherited that from your fathers and grandfathers and people before you. Tamén é necesario matizar un pouco os tópicos e insistir en que todos aqueles pioneiros de mitad dos anos 70 non se alimentaban únicamente escoitando toda a discografía de Chieftains. Sonaba moito de Dubliners, que era un grupo así moi festivo, moi propio para os pubs e para o tempo de festa rachada. Na outra beira estaba en Pentangle, que facían así un folk máis instrumental. Incluso anticipaban aquilo que logo se acabaría chamando a world music. Existía un grupo de certo culto, como era Fairwood Convection, con unha vocalista que era Sandy Denny, unha muller que máis morreu nun desgraciado accidente e que foi sempre unha desas grandes esperanzas. En definitiva, que non só de Chieftains existía o alimento musical de toda esa xeración. Esa búsqueda das raíces musicais que conectasen coas correntes internacionais do momento uníase á procura duns referentes máis amplos que sinalaban países asimilables a Galicia. Estamos falando dos 7 países célticos. Tirando cara arriba, Galicia limita, mar por medio, con 6 países célticos. Primeiro está Bretaña, no noroeste da Francia xacobina. Despois, Cornualles, unha península no sur de Inglaterra. Mais arriba, o país de Gales, que foi terra de mineiros ata que gobernou Margaret Thatcher. A súa fronte, Irlanda, que foi invadida polos galegos. Escocia máis arriba, e aínda no medio a pequena Illa de Man. O mellor camiño que tuvo Galicia nunca, indudablemente, foi o camiño do océano. E o mundo céltico, que quere dicir diferente ao mundo román, é unha pervivencia oriental que vai chegando a través destas autopistas do Atlántico aos confís do mundo polos propios mercaderes ou fenicios, griegos e incluso do Mediterráneo oriental. Os cronistas, os xeógrafos gregos e latinos, cando no século I chegan a estes confís do mundo onde estaba o mar tenebroso, din que aquí habitan céltico e son celtas. A veracidade histórica disto é unha cousa que se pode discutir moito, é moi complexa, non hai unha resposta tampouco de decir, non, iso é falso todo, ou iso é verdad. Non é así, é unha cousa moi matizada, moi complexa, pero en todo caso, o que non se pode negar é que o celtismo está aquí, está connosco. Toda a lingüística pois asegura que Galicia foi fundamentalmente celta, pero tamén sabemos que foi celta lusitania e tamén sabemos que foi celta a meseta. Houve un celtismo aquí, é un celtismo diferente ao da península, porque aquí a xente vive de forma diferente, ten casas circulares, ten castros, ten unha cultura distinta. O celtismo é unha componente, un ideoloxema, unha componente ideolóxica do nacionalismo galego e do antinacionalismo, porque tamén o anticeltismo tamén é outro ideoloxema
activo, ¿no? O celtismo é unha creación do romanticismo europeo do século XIX. O que pasa é que é unha creación tan ben feita, por decirlo así, e tan exitosa, que sigue existindo. Nunca hubo tanto celtismo como nos anos 60, cando empeza a música chamada celta, simplemente de influencia irlandesa, pero arrasadora, ¿no? Desde principios dos anos 60, tanto en Alemanha como en Estados Unidos, comeza un movimento contracultural, un movimento que cuestiona a modernidade, as sociedades urbanas, hiperindustriais, comeza o ecoloxismo, a reivindicación do pasado, a reivindicación da vida rural, a reivindicación das raíces. Ese elemento celta, atávico, romántico, misterioso, bretemoso, é sumamente atractivo, porque non habíamos facer noso. Pero está aínda esa recente revelación científica que di que o ADN predominante do sur do Reino Unido procede do norte da Península Ibérica. Bueno, esa é unha demostración de que nunca se pode dar nada por sabido. Había unha serie de lendas irlandesas moi tardías, lendas medievais que decían que era así. Cando coñeceron os intelectuais galegos como Murguía, como Viceto, dixeron, claro, entón por eso son celtas, porque nos poboamos Irlanda. É unha historia mítica, absolutamente. Pero sí que hai esa memoria de unha relación entre Galicia e Irlanda. E iso é unha tradición moi profunda, moi seria, moi antiga, que tamén se encargou a ideoloxía de combater. Logo iso empezou a tomarse a broma e dizer, iso é unha lenda, iso non ten ningún sentido. Agora resulta que cando xa todo o mundo estaba convencido de que iso era falso, pois aparece efectivamente estudios de ADN que din que sí, que efectivamente as Illas Británicas foron poboadas por xente do norte da Península Ibérica. É algo que non sabíamos e que nos dá unha imaxe distinta e que de alguma maneira reivindica esas lendas. No ano 1976 as tropas españolas deixan o Sáhara. O avión supersónico Concorde voa por primeira vez de París a Río de Xaneiro a 2.330 km/h e o petroleiro Urquiola arde fronte ao porto da Coruña derramando 120.000 toneladas de cru. E mentres en Catoira, 4 mozos universitarios ensayan sen parar as pezas dos gaiteiros de toda a vida. Son faíscas do Xiabre, o grupo de Nando Casal e Pepe Ferreiros. Xa estaba con Rodrigo, patatín patatán, e foi cando lle dixen, mira, que o noso mundo empezaba a ser pequeno e que había que escoitar a un grupo de gaiteiros moi bons na Quintana, e por que non íbamos a falar con ele. Eles naquele momento, a mellor de moitas cousas da música tradicional, tampouco non estaban tan imbuídos como nós, pero bueno, o que estaban era con moita curiosidade. Nos, para entendernos, éramos como se fóramos os pijos universitarios de izquierdas convertidos en nacionalistas que de repente van a falar con os señores que realmente saben o que fan. Para min aquela foi dos momentos mellores, para min e para os compañeiros, e supoño que para eles tamén, de descubrir en ese momento que resulta que outra xente que non tiña nada que ver contigo tiñan unha serie de ideas sobre o que facer sobre a música de aquí que coincidían en moitísimas cousas. Hai máis xente que está, digamos, en esta búsqueda, non? Se algo marcou toda aquela época era a nosa intrépida ignorancia. Os intrépidos exploradores. Andábamos a búsqueda das zanfonas nos chambós, nos anticuarios. Buscando, foi cando demos con Crego, que traballaba no asilo detrás do Estado, e que decía que en Galicia había 40 instrumentos, que aquelo a nos sonaba como hostia, pero isto é un mundo, non? E tiña os planos da zanfona de Columbia, da zanfona grande e da zanfona de Sol de Santa Alicia. E quen a fai? Pois seguindo cos intrépidos exploradores, ao final dimos con un luthier, un artesán de guitarras españolas en Monfort.
As referencias puntuais destos pioneiros, destos exploradores, non se quedaban en Irlanda. Miraban outros países, miraban outras rutas europeas. En algunha medida servía de búsqueda e de camiño para toparse esas músicas o propio camiño de Santiago. Nós nunca fixemos un fincapé en decir a música de Galicia é música celta, en absoluto. Naquel entón era tan importante falar de Estivel, música celta, o Chieftains, música celta, como falar a que eu lle chamo a Armada Francesa, porque a Armada Francesa eran 15.000. Despois foi cando se entronizou como unimarca o celtismo. Milladoiro empeza a salir e sale antes a Bretaña francesa ou a Escocia que ao resto de España. Nós aí tiñamos, digamos que unha apertura ao mundo que nos era moi válido. Nos encantaba o mundo da fantasía medievalista, as arpas, los celtas, o século XIX, Murguía, en fin, toda esa mezcolanza fixo que pensáramos que tiñamos unha saída estética para poder integrar o mundo da música tradicional, aquilo que nos conectaba co pasado, con unhas estéticas novas que nos conectaban co futuro. Igual que foi da fantasía celta, naquel entón o que nos viña ao pelo era a fantasía medieval. Polo Camiño de Santiago aquí chegaron influencias de toda Europa, de Provenza, do centro de Alemania, de Francia. Entonces, de España, de España todo tal, influencias moi grandes. Entonces, realmente, a música galega é un crisol de moitas cousas. Malicorni, La Sinfonie, Wendal, por suposto. Existían moitos grupos e moitas tendencias, pero ninguén conseguiu a consideración e o prestixio de un bretón, evidentemente de un nome que todos levamos na memoria, Alain Estivel. Era tan epatante en aquela época a música de Estivel que funcionou moi ben non solamente en España, en toda Europa. Estivel para o folk supuxo moito, chegou a convertir unha peza tradicional en número 1 nas listas. O mundo do folk hoxe en día non se entendería sin él. Quand j'étais adolescent, je dessinais des cartes des pays celtiques, donc de ce qu'on appelait les pays celtiques à l'époque, les pays de langue celtique, les 6 pays celtiques, mais j'étais heureux parfois de faire une carte en montrant que, en fait, le monde celtique est plus grand que ça, quoi. Et donc j'intégrais, mais un peu en pointillé, je dessinais aussi en bas la Galice, la Styrie, et je dessinais aussi la Nouvelle-Écosse au Canada, comme je dessinais aussi une flèche vers la communauté galloise de Patagonie. Alain Estivel foi unha especie de neno prodixio. Tiña 8 anos e xa tocaba a arpa celta. En 1973 grabou un disco no mítico Olimpia de París, onde gravaron prácticamente todos os grandes da canción do século XX. Bueno, pois dese disco chegáronse a vender 2 millóns de exemplares. Con estos antecedentes era bastante lóxico, bastante plausible que Ferreirós, Antón Seoane e Rodrigo Romaní tiveran todas as ganas do mundo de coñecer a este personaxe. A viaxe dos milladoiros en 2 cabalos ata Langonet era moi propia da idade deles e da época. Pois supuxo eso, unha viaxe iniciática como se fóramos aos San Andrés de Teixido. Era unha especie de liturxia extraña que nos montáramos os 4 que íbamos. Naquela época había tempo, o que non temos hoxe en día. Nos anos 70 é a música, o fío conductor que fai que, de algún xeito, empecemos a pensar en que hai algo que se chama Bretaña. Lembro, pois, xente que decía, onde vas, onde fas a escapada nas vacacións da facultade? Pois eu marcho a Carnac, eu quero ver aquelo, quero ver os aliñamentos de Menires, quero coñecer Lorient, antes de que comenzase o Festival Celta, quero coñecer aquel territorio tan próximo a nós, e a ver se todavía quedan cruceiros como os que pintou Castelao, non?
nun dos cabalos que tiña Antón, cando as carreteras eran como eran, nos liamos a montar a cabeza e os tres nos metemos no dous cabalos de Antón e tira para a Bretaña. Leváramos as cruces de pedra na Bretaña. Íbamos un pouco vendo o que Castelao dibuxara. Íbamos vendo as alineacións de pedra. E tamén foi útil para ver o internacionalismo, non, da nosa proposta, non, como nun momento determinado funcionara con Castelao e como podería funcionar agora. E parece que a comitiva galega foi recibida con certa frialdade por parte de Messier Estivel. Chegamos a horas intempestivas e, bueno, este home decía, estos quenes son, de onde veñen, que pretenden. Estivel un pouco alucinado. Viña de ser pai por primeira vez. Eu creo que a nosa presencia no fondo lle dou unha patada. Mira, ahora non podo atender, vos vinde pola tarde, nos esperando ali, esperamos como 4 ou 5 horas na vila onde vivía, en Langonet, ali esperando a que nos dera a hora para poder ir a falar. Eu recordo que eu levaba a gaita, eu toquei, non sei se toquei a Muñeira de Cabanos e tal. Estuvo moi atento, eso sí que bueno, parece que me motivou un poquinho máis e tal. E a partir de aí sí que dixo, bueno, estos señores máis ou menos saben do que falan. Parce qu'en fait, déjà, je suis quelqu'un au départ quand même un peu introverti au départ, assez timide. Mais par contre, quand il y a le déclic se fait, effectivement, le déclic se fait, je deviens en fait très très bavard. Parce qu'en fait, je suis passionné en fait, par ce sujet. E despois levámonos ao soto da súa casa onde tiña o estudio Keltia 3. É como se entraras en Abbey Road cando os Beatles acaban de gravar Salles Pepe. Debemos de producir tal flash o Keltia 3 que non vi nada, é unha especie de sensación de entrar nunha especie de cova misteriosa donde puden atisbar 3 arpas, un sintetizador e unhas escaleras que me levaban a un fondo, nada máis. Entonces nos contamos un pouco a película, que, bueno, que viñamos do Finisterre, digamos, de Galicia, un outro Finisterre. Pour moi, effectivement, très très émouvant de voir des gens dans la péninsule ibérique portés vers le nord, portés vers ce monde celte et revendiquant en fait cette celtitude. O pai de Alan Stivell era luthier, era constructor de instrumentos. De feito, foi a persona que recuperou a arpa celta, que, bueno, levaba perdida dende a Idade Media. Chamábase Georges Cossebelot e precisamente construiu para él esta arpa celta que permitiu a Alan Stivell gravar aquel primeiro disco protagonizado precisamente por este instrumento. La notion de frontière par rapport à une pensée celtique, c'est assez contradictoire en fait. C'est que pour moi, la pensée celtique est une pensée fluide et c'est une pensée qui ne supporte pas en fait d'être enfermée dans des carrés, déjà des carrés dans les cases de la pensée cartésienne déjà, et d'être enfermée aussi dans les frontières. Et donc au fond, ça démarrait d'abord d'un sentiment et comme un ressenti, comme une évidence que le monde, déjà la musique celtique, le monde celtique a toujours existé. Mais dès quelques années, toute mon adolescence, toute ma jeunesse, ça a été presque au fond presque pour démontrer que ce rêve n'était pas qu'un rêve et était une réalité. O éxito de Alan Stivell estaba na fusión, ainda que por aquela época non se utilizaba esta terminoloxía, pero sí que el combinaba. El utilizaba os parámetros básicos da música folk e incorporaba este sonido pois as tendencias que triunfaban entre os aficionados á música rock. Tamén era moi importante naquel momento a colaboración que tiña co guitarrista Dan Arbras, unha auténtica figura dentro do seu estilo e dentro desta maneira peculiar de tocar a guitarra. Din din down, then I'm gone, oh. Din din down, then I'm gone is on.
Ne ventiva da Bretonet, ne ventiva da Bretonet, Amaros Rida Khalawet. Mais comme on remonte très loin, on remonte à une époque où le rock'n'roll n'était pas encore arrivé en Europe, en fait. Parce que là, on parle d'il y a 60 ans, on parle en 53, le rock'n'roll n'est pas encore là. La base, en fin de compte, de la musique que j'ai eu envie de faire à partir de la fin des années 50, donc quand j'avais que 14 ans, c'était le rock celtique, c'était la fusion du rock et de la musique celtique. Donc le rock'n'roll qui avait l'air d'arriver du futur, la guitare électrique qui arrivait du futur, les premiers claviers électroniques qui arrivaient du futur, ça, évidemment, ça m'a... Donc je voulais faire fusionner ces deux éléments-là. E lo que realmente estaba interesado era si Galicia tiña tamén unha lingua céltica. Sans vouloir évacuer la Galice et l'Asturie du monde celtique très large, il y a comme un noyau dur qui n'est pas, non seulement c'est pas les pays celtiques, Bretagne, Écosse, Irlande et Pays de Galles, mais c'est à l'intérieur de ces pays celtiques les régions qui parlent une langue celtique. Debeu pensar para ele, bueno, sí, son celtas, pero son celtas de baixo rango, non sei, me dá a impresión, non? Effectivement, on a une espèce de celtitude, de celtisme heavy, lourd, par opposition à une celtitude light. Celtique, au croisement des peuples du Nord et du Sud, aux confins du Vieux Monde et du Nouveau Monde, aux frontières de la terre et de la mer, à la limite du monde visible et du monde invisible. Do mítico encontro dos futuros Milladoiro con Alan Estíbel queda unha foto a toda cor que fixo a muller de Antón Seoane, Maite González, e a lembranza dun final feliz. No 77 a UCD gaña as primeiras eleccións democráticas despois do 36. Morre Elvis, estréase a primeira película da Guerra das Galaxias. E Emilio Cao compra unha arpa céltica nunha tenda de instrumentos da Coruña. Eu era un músico que quería vivir da música, como casi todos os músicos nos seus comenzos. Comecei tocando música pop e despois, por un feito casual, atopei unha arpa nunha tenda de instrumentos de segunda man en Coruña e pouco a pouco pois, comecei a tocar, non? Ás veces as cousas importantes na vida son froito de casualidades. Un día apareció el milagro en forma de arpa. Se llamaba Emilio Cao, que me llegó con una maqueta y bueno, dije yo, wow, allá va. Es curioso porque en el primer momento Emilio Cao estaba reacio y yo tampoco le quise decir, ay, que este es mi piedra filosofal, ¿no? Tuvimos así un ten con ten, que no se notara en mí la ilusión por haber encontrado eso que andaba buscando. Ademais dos habituales colaboradores de Emilio, como Champiñón ou como Bernardo Martínez, pois neste disco estaba por aí tamén Rodrigo Romaní, estaba Antón Seoane, estaba Ferreiros. A verdade é que naquele momento non é que tiveran esa sensación de que estaban facendo un disco que ia ser un pelotazo, pero sí que era un disco que anticipaba algo, que había unha sensibilidade especial e unha recepción peculiar para este tipo de sonido que ia traer este disco. No verán do 76, mientras estábamos con Rui Sordo, levoume a súa casa na Estila, ali en Santiago, e dixe, tú facendo un disco. E entonces o estamos facendo Champiñón, Bernardo Martínez e eu estuvemos traballando na casa de Champiñón. Tiña moita gracia porque el me enseñaba como fixeran a zanfona, entón facían a zanfona cun peine, cun papel, e o efecto este, se pode facer e tal. E tal, xa tiña a zanfona, e dixo, encantado.
Penso que Emilio pedillo Estíbel un prólogo para o disco, unha presentación para o disco. Todo o mundo, a discográfica sobre todo, estaba agardando esa carta para editar o disco, cousa que lle daba un certo valor, porque o presentaba como algo céltico. E a carta de Estíbel chega finalmente cando xa o disco estaba a piques de empezar a fabricarse. Recordo completamente, Emilio se le marchou a outra habitación a lela. Penso que o elemento céltico é o factor esencial que lles dá tanto ao pobo como ao país galego o seu carácter distintivo. Este xesto, referíndose ao disco de Emilio Cao, é como unha ponte cabalgando por riba do Atlántico, expresión dos vencellos que xuntan a Galicia e Bretaña, dous países que se atopan, aínda que en distintos degraus, na encrucillada das culturas latina e céltica. A repercusión de Fonte de Araño é fabulosa. Vendéronse 3.000 discos. Para a época non estaba nada mal, pero máis alá da fría estadística do dato, o importante foi a repercusión. Este foi un disco que evidentemente marcou naquel momento un antes e un despois, e incluso anos despois, durante varias temporadas, conseguiu manter ese mito de ser un disco con influencia en artistas posteriores. Emilio tivo a sorte de sacar o disco adecuado no momento adecuado. Si sai 3 anos despois, a mellor xa non é o mesmo. Se sai 3 anos antes, tampouco. É como algo de maio, quero dicir que eso a xente, eu penso que o estaba esperando. Algo que podes escoitar sentado aí no sillón da esquina, isto tomando unha copa e dicindo que cosa máis bonita, que cosa máis tranquila. Os temas, as cancións eran considerablemente pop, non? Se aglutinou un pouco un son que ten unha parte de música tradicional, pero ten outra parte tamén de Pink Floyd, porque hai guitarras eléctricas tamén con ecos, e, bueno, penso que era un pouco unha amalgama, non? A explosión de creatividade de mediados dos 70 arrastra iniciativas empresariais impensables uns poucos anos antes. En Vigo e na Coruña nacen selos discográficos que só publican música galega, Xeira e Abrente. O nome é clarificador, Abrente, Amanecer. E algúns din Xerardo e Ramudo, no, Xeira era tarefa que comeza, que principia, non? No curo todo palleiro hai un boneco de palla posto polos malladores cando fixeron a malla. A partir dese momento é cando Nonito Pereira na Coruña co seu selo Abrente, non? Que era con Zafiro, se mal non me lembro. Llevo aquí na parte sur con Xeira, encheuse o mercado rapidamente de discos. E daquela, bueno, pues había Galicia Norte e Galicia Sur, eu con Zafiro, el con Moviplay. Entón, pues, a súa labor tamén foi eso, encontrar xente galega para gravar discos daquela época. El deu como a roda, non? Mentre eu daba con Emilio Cao, el deu como a roda. Fixeronse uns 50 discos aproximadamente nun par de anos. É dicir, nun par de anos, ademais, todos os estilos, que será o bon, non? O estilo destes dous selos discográficos abarca prácticamente todas as tendencias, que si rock, que si folk, incluso pachanga. Pero tamén é un momento en que unha das grandes voces femeninas de aquel momento, que se estivera con Antón Sebane e con Rodrigo Romaní en Roi Xordo, ten a oportunidade de gravar o seu primeiro disco. O San Cristán de Coimbra facía de... Eu gravei un disco moi pronto ata o extremo curioso de que o permiso discográfico o firmou meu pai, porque eu era menor de idade. Con eso che digo todo, non? A situación era curiosa, non? Porque todos os meus compañeiros eran homes. Todos. É dicir, na música naquel momento eu non son capaz de lembrar algunha muller que cantase. Entón, acababa de chegar a Santiago e fixen escapadas que na miña casa nin imaginarían. Na miña casa non sabíamos as cousas que eu facía, non? Para poder levar aquela música de aquí para lá. O San Cristán de Coimbra, que é unha canción a que eu lle debo moitísimo. Que a recollera Rodrigo Romaní en Noia. Sempre ten que quedar claro que eu lle debo esa peza a Rodrigo. E de feito,
Esa peza foi, eu creo que dos primeiros contactos que hubo cos irmãos portugueses. O celtismo está de moda, unha moda que chega incluso a Madrid. A explosión celta en Madrid foi potentísima, foi de repente unha especie de flash, foi así como pódese bailar. Non, a festa tamén pode existir. Un concerto non só era escoitar tremendas letras sobre a dictadura de Franco, pasar tamén pois a festa, que era tamén democrática, evidentemente. Recuerdo que Wendal estuvo tocando en el San Juan Evangelista, en el club de jazz que tenían en San Juan, y que era fantástico y que vinieron bastantes grupos, y la gente sí se volvió loca. Wendal foi un curso que repitiu pues, como 2, 3 concertos, unha cousa así, porque era reventón tras reventón, ¿no? Que poner que un concierto era de música celta ya era una garantía de que iba a ir bastante gente allí a bailar, a celebrarlo y a beber también un poquito y a pasarlo bien, eso era claramente un reclamo comercial. Toda a música de fora era un mito, pero en toda España. O aillamento de España cultural, coa cultura, digamos, cultura popular de exterior, era tremendo, é dicir, os concertos todos os concertos eran históricos. O mito da música celta era un pouco o mesmo, era a chegada de músicos estranxeiros que chegaban a España por primeira vez e que tocaban encima dentro un contexto no que a música celta era un boom. O concerto do grupo Wendal no Colexio Maior San Juan Evangelista, coñecido popularmente como el Johnny, foi apoteósica, foi un auténtico triunfo. Pero, tal e como di a frase, o mellor ainda estaba por chegar, porque días despois aparecería por ali Emilio Cao presentando esa Fonte do Araño. Fonte do Araño. Pois foi o primeiro concerto así de música celta galega en Madrid, que foi unha especie de resurdimento da identidade galega, que sí, que evidentemente os galegos no Colegio Maior foi así como unha especie de somos galegos, non, temos aquí unha música. E o reventón foi tan grande que a xente rodeou a Emilio Cao, pero directamente sentada no escenario. Entón, aquilo era definitivamente perigoso, porque evidentemente era un overbooking fora de control. Fonte do Araño dura pois unha media hora, un pouco máis. Iso claro, para un concerto... Cun concerto tan curto, que pouco máis foi de media hora, a bronca foi sonada, foi monumental. Pero claro, a fin de contas, sucede o que sucede, que a música sempre gaña. Repitiu directamente o mesmo concerto, o sea, foron 2 pases pero seguidos, o sea, foi rematar, ben, pues volvemos a empezar. Fonte do Araño. En ese momento de moda, en ese momento en que todo aquelo que ten o selo celta arrasa en toda a península, Manuel Domínguez pon en marcha un selo discográfico que publica todo isto, que alimenta en definitiva as ganas de todo o público de consumir esta música. Ese selo é Guimbarda. Que en ese momento coincide en que yo empiezo a sacar a un montón de grupos que empiezan a salir, que yo ahora desde la perspectiva actual digo, pero ¿cómo puede sacar tanta música toda tan igual? Había un ambiente muy provinciano en la música en España, pero el único folk que había entrado, más o menos estaba así, era un folk, bueno, pues yo me acuerdo que en Nuestro Pequeño Mundo hacía alguna cosa, Janet no se sabe si era folk o era más o no, pero estaba un poco por esos ambientes, y luego grupos que no Mester de Jugularía, pero era una cosa como musicalmente bastante pobre comparado con lo que se estaba fabricando y oyendo por Europa. A explosión céltica, a moda da ocarina e do trisquel chegaría ao seu punto de saturación e iso que o Celtic son galaico quedaría aínda moito camiño por percorrer. Que o celtismo xenerou moitas polémicas distintas. Unha, por exemplo, foi a de xente moi interesada polo folclore de Galicia, os que lles pareceu que o celtismo era unha ameaza
porque era unha irlandesización da música galega. Amigo, sigue me cabreando moitísimo ver unha reportaxe da Feira de Santos de Monterroso, pois cunha giga en vez dunha muñeira. E é certo que efectivamente chegou un momento en que a música irlandesa pasou a ser música galega, a tal punto que eu creo que agora os espectadores, o público, non as distingue. Ainda que a melodía seña galega, metenlle o Voltran, metenlle non sei que, e ya tenemos unha giga, e ya somos europeos. Estas polémicas son interesantes e son lóxicas, e todos teñen argumentos a favor e en contra, pero quizáis perden de vista o feito de que o folclore flúe, de que o folclore cambia, e que, por tanto, non é fácil discutir sobre que é o xenuíno ou o auténtico. That little island out there, you know, has so much to offer in music, you know, the jigs, reels, hornpipes, and it's a culture, it's so vibrant that a lot of people and countries, you know, they come to Ireland just to find out what's this big mystery, you know, why, you know, where does it come from? And it's the people, and it's the music, it's been there, it's so long, as Galician music as well, you know, it's so fantastic. I just go and listen and hear the sounds and hear the melodies that are so close to ours. Like some of them are almost identical, like a jig that one of the jig or the muñeiras that you play. There's a jig that also I perform that is almost the same tune. In the 40s and 50s back home, to be seen walking down the street with a fiddle or a pipes under your arm, you know, your friends would diddly-eye, diddly-eye, you know, diddly-eye, you know, they give you a bit of a slagging, you know. You know, and now they're knocking on the door looking for tickets for your concert. It's a different story, you know. So it's not it's cool, as they say, the kids, you know. A vida sigue para os nosos exploradores. Chegado ese punto, Manuel Domínguez, que sigo frente de Guimbarda, pon unha mirada peculiar nun grupo de gaiteiros universitarios de Catoira, en Faíscas do Xiabre. Faíscas o que fai é bucear, rastrear un pouco todo ese repertorio de músicas populares de distintos gaiteiros que estaban gravadas de xeito bastante mal, con mala distribución, perdidos por aí en vinilos, en cintas de cassette dese selo discográfico que era Belter. Cando se empezou a emitir aquí en Galicia a televisión española, había aquelas cartas de ajuste que se chamaban, non? E poñían música. E de vez en cuando había unhas gaitas que a mí me chamaba moito a atención. Para min era algo que me tocaba, e dicía, eso ten algo. Recorrí en Galicia inteira, en tendas de discos non había ningún lado, hasta que nunha tenda curiosamente de electrodomésticos, de curiosidade, no medio había que tiñan 4 discos e estaba o disco este. Eu puño ese disco e efectivamente era ese sonido. Pero estes son eses que pon. Eran os Irmáns Portela. Os Irmáns Portela. Entonces eu xa quedei alucinado. O conseguín que para min foi como conseguir un incurable, non? Despois tuve a suerte, dali a uns anos, nunha reunión en Ortigueira, que me presentan aí a Portela, a Ricardo. Entonces, para min foi aquilo unhas desgraves. Os Portela son de Viascón, aí pertiño de Pontevedra. Eles representan en alguna medida a tradición e un pouco a historia de todas aquelas músicas de Terra de Montes, concretamente da figura inmensa de Avelino Cachafeiro, toda unha personalidade naqueles tempos inmediatamente anteriores á Guerra Civil. A él, a Avelino Cachafeiro, dedícanlle precisamente Faíscas a portada do seu primeiro disco. E xa estamos no 78, un ano no que, ademais da publicación do disco de Faíscas do Xiabre, un grupo de veciños dunha vila irreductible do noroeste peninsular propóñense organizar un festival.
Falamos do Festival Intercéltico de Ortigueira. Teño recordos moi especiales porque ese festival naceu pola a idea, a ilusión, as ganas de facer cousas novas dunha persona, que era Xavier Garrote, que en aquel momento dirixía a Escola de Gaitas de Ortigueira. Ben un día ele a propósito e ali me explica a idea que el ten e o que quere facer. Quere facer un festival celta ao grande, onde veñan bandas escocesas, bretonas. Marcho desa reunión pensando, este tío é un pirao, é un iluminado, pero vamos, eu casi marchei co convencimiento de que eso quedaba nesa conversación de cafetería. Pasou certo tempo e me chama un día por teléfono e me dime: oye, Ferreiros, aquilo que comentamos vai adiante, vos, sí, tal. E empeza a historia. The streets of a small Spanish town come alive each year with the sounds of traditional folk music. The event takes place in northern Spain. TV Galicia reports that the festival strikes the right note for thousands of music lovers. Garrote puxo de aval a casa dos pais e Álvaro puxo un monte da aboa de aval para 1 millón de pesetas. E empezamos. One of the most important folk music festivals in the world has been celebrated in the small town of Ortigueira. Foi como vir un gusto a galega, non? Foi como ver un evento aquí que podía pasar. Foi todo improvisado. A sorpresa nosa é de todo o mundo, non? De ver que isto empezamos a encher de xente, cada vez máis xente. Éramos moi novatos. Era a primeira vez que se facía un evento tan grande. Falábamos de 5.000 personas, pasaban 9.000. Todo o pobo de Ortigueira, os que estaban involucrados, batían o callo para aloxar a xente, preparar palcos, ir cos músicos daqui e ir a buscalos, porque diñeiro non había. Quero dicir, isto era puro voluntarismo. Primeiro ano recordo que cobrábamos da entrada 100 pesetas de pé e 125 sentados. E as sillas despois o que vareron foi para taparse de chuvia. Un sol espléndido, empezaron os primeiros a tocar e en cuestión de, non sei, en pouco tempo, non sei se chegaron a tocar 2 grupos, en pouco tempo foi como se de repente se abrira o ceo e empezara a caer agua, pero dunha maneira, bueno, claro, todo así sin máis, tal, bueno, aquilo foi terrible. Por si fora pouco, aínda tivo un atranco máis. Evidentemente, o potencial da marca celta e o éxito fixo levantar as expectativas en 2 cidades, en Coruña e en Vigo, que evidentemente querían apropiarse deste festival. Houve algún xornal que nos quiso fazer moito daño e non foi capaz, incluso quería que nos fixera aquí en Ortigueira. Salía a 5 columnas, ao mellor un solo incidente que había, salía en primeira página como se fóramos, non sei, como se que houver unha guerra ou algo así. Os medios de comunicación lle deron moita caña a Ortigueira naqueles momentos e era como unha China que había aí. Había algunha zona de Galicia que non me interesaba que se fixeran un pobo por festival. Tiene que ser nas cidades, Coruña e Vigo. Estaban empeñados en que non se fixeran en Ortigueira. Os temores dos organizadores da Escola de Gaitas de Ortigueira víronse confirmados polas crónicas dos primeiros anos do festival. Miles de pasotas acamparon en Ortigueira. Pero precisemos que é un pasota, así, con doble S. Na España, despois da morte de Franco, a política foi unha saturación tremenda, non? A legalización de partidos políticos, a xente que militaba, a historia foi que de repente, pois, moita xente, yo paso, tío. Entón, pois, a que fose, pois, un pasota. Xente que o que quería era festivales de rock, pasalo ben, a festa, pois, non estaba, era como vista como pasota, non concienciada, non ideologizada, non comprometida, porque claro, que fosen 15.000 pasotas en Ortigueira, pois, é moito dicir, non? Quedamos en que 15.000 pasotas acamparon en Ortigueira, unha vila de 1.500 habitantes, o 1 de 8 do 78. En los anales de la villa no se recordaba una avalancha de personas semejante.
La mayor parte de los asistentes al festival ignoraron su carácter de espectáculo cultural y le dieron un carácter marcadamente pasota. Las botellas de vino, cubatas y otras mezclas rodaban entre los espectadores. O ir a Ortigueira era tamén algo iniciático para moita xente nova, xentes universitarios e todo eso. De repente, marcharse a Ortigueira era botar a caso ao lombo, sin control de nadie. Era como aire fresco, xente que... Era xente que non vía, eu vía dunha población pequena tamén, non vía moita xente como vestían, parecía xente moi interesante, xente como máis moderna, como máis aberta. Marcharse para a acampada famosa da playa de Ortigueira e empezar as primeiras experiencias psicodélicas, do amor libre, de moitísimas cousas que para aqueles momentos aquí eran impensables. Los nativos de la localidad, asomados a las ventanas, contemplaban el jolgorio de los visitantes. Los pasotas montaban su show ante las miradas atónitas de los orteganos. En los soportales de las casas, algunos fumaban hierba, chocolate y artículos similares. ¿Acaso fuera para pasar el rato de mal humor, ya que nada más comenzar a actuar el primer grupo empezó a llover torrencialmente? El mal tiempo, la falta de medios y la escasa experiencia de los organizadores provocaron el fracaso rotundo del festival. Neste caso, sí resulta pertinente decir que a aldea de Asteris resistiu. E 5 anos despois, co festival plenamente consolidado, o mesmo xornal coruñés publicaba nas súas páxinas todo un acto de desagravio cara aos promotores do festival. Es malo buscarle tres pies al gato y hacer pasar brotes aislados de violencia por la tónica imperante. Sensacionalismo barato y desfasado. No hay nada comparable a este paradisíaco lugar. De norte a sur, de este a oeste, se juntarán en una movida que al calor del festival convierte la playa durante estos 2 días en una libre cita cósmica, una concertación planetaria sin fronteras. Estamos xa no 79, que é cando Margaret Thatcher chega ao poder, cando os rusos invaden Afganistán, e o grupo Milladoiro está a piques de nacer con este disco, Milladoiro, que non é aínda un disco de Milladoiro, senón un disco de Antón Seoane e Rodrigo Romaní, que se chama así, Milladoiro. Con el empezarían moitas outras historias.